Por segundo ano consecutivo, o Concello de Boiro porá en marcha o programa Boiro Emprega. Este ano a proposta estará destinada exclusivamente a mulleres, que deberán estar en situación de desemprego e inscritas como demandantes de emprego. A oferta de prazas ascende a un total de 100. Entre a oferta formativa figuran turismo, administración e xestión ou industria alimentaria de produción e envasado. Cando ano pasado foi de forma xeral para homes e mulleres, este ano vai dirixido solamente a mulleres. A razón fundamental é que queremos que vaya un pouco enfocado no tema. Aquí, como sabedes, todos sabemos, temos unha industria moi importante que é a conserveira, por exemplo, transformación de produtos do mar. Entonces, un dos eixos aos que vai dirixidos este tipo de formación é para eso, non? Para a xestión da industria alimentaria, produción, envasado, pero tamén temos outro eixo para completar, para ter máis posibilidades de inserción laboral, vai dirixido tamén para o turismo. Dende o Concello destacaron a alta porcentaxe de inserción laboral acadada durante o pasado ano, de preto dun 70%. A valoración que sacamos do primeiro programa foi moi positiva, non que digamos, non é que o digamos nós, que non o teñen que dicir son os propios alumnos e alumnas que participaron no anterior programa, que saliron moi contentos, e de feito creo que temos así de memoria, un 60% dos alumnos que emprenderon o programa, que comenzaron, están traballando xa. É dicir, que este tipo de formación que nos levamos a cabo desde o Concello ten un moi bo resultado de inserción laboral, que de feito o noso obxectivo fundamental. O prazo de inscripción no programa xa está aberto. Para máis información e inscricións, as interesadas poden consultar a páxina web do Concello, www.boiro.gal.